Eu penso que as cousas cambiaron moito de cando eu tiña 20 anos a ahora. Espero que a miña neta, os meus netos, se chego a ter máis, non tiñan que pasar por todas as que pasamos nós. Loitamos tanto porque a xente cambiara desde moitos medios, desde as APAs, desde os concellos, desde as asociacións de veciños, por inculcarlle á xente outra maneira, por inculcarles outro respeto á vida, porque as mulleres da miña época, cando eu era xove, tiñamos, eu acórdome que cando me casei tuveronme que firmar meus pais, que me pareceu, bueno, iba a decir unha mala palabra, pero non me pareceu ben, vaya, porque se eu quería casarme, quen me impedía casarme? Pois tuve que firmar, abrías unha conta no banco e tiñas que firmar o teu home, e se os cartos eran dos dous, porque tiña que firmar ele ou non. Pois esas cousas agora xa non pasan, pero eu tamén quixera que non pasaran outras, quixera que na edad da miña neta, que ten 7 anos, vai nos facer, non foran, ou as rapazas da hora que van aos institutos, á universidade, que foran, xa son máis libres que nós, pero noutras cousas non me gusta como se iba. Pensei que iban a ser máis libres, que na edad dos meus fillos, que a libertad iba a ser outra cousa, e síguense deixando controlar polos homes, polos pais, e a min iso non me gusta nada. Gústame que foran libres, pero libres de verdad, que os pais lles enseñen a ser libres desde nenos, desde pequeniños, que se fagan na casa, que é onde mellor poden aprender, porque os nenos aprenden do que ven, e que os pais lles enseñamos a ser libres, pero libres de verdad. Eu teño 2 cuidadoras, unha que me asea na cama, porque non me podo levantar sen o crochet, e outra que vai a facer a limpieza da cociña. E son 2 anxos que alguén fixo na miña vida. Levome tan ben con elas, estoulles tan agradecidas de que me traten tan ben, porque non, a veces sois as cuidadoras, bueno, que tratan aos enfermos daquela maneira. As miñas non, as miñas son unha maravilla. Desearía que todos os enfermos que están nas miñas circunstancias tuveran unhas cuidadoras como as miñas. Por iso o meu agradecemento para elas. Penso que os salarios son moi baixos. Penso que tanto eles como elas, porque tamén hai cuidadores, meu afillado foi nun tempo, teñen que ter unha sensibilidade especial, porque se non a teñen non sirven para este traballo. Eu tuve unha cuidadora que facía a limpieza perfectamente, era maravillosa, planchando, facendo todo o traballo, pero no resto non, xa ela mesmo dicía que non valía, porque sufría vendo sufrir aos pacientes, era incapaz, tiña medo de facerlles dano. Entonces, para iso non sirves, pero tamén tens que ter unha sensibilidade especial para cuidar á xente, para tratala, para darlle cariño, para que non se sintan extraños contigo, porque é moi difícil que chegue un extraño á tua casa e que teñas que desnudarte diante dele, que teñas que depender de que te limpen, de que te aseen, de que che fagan todas esas cousas que son moi íntimas na tua vida, e tens que depender dunha persona extrana, pois tens que ter un contacto. Elas as miñas, por exemplo, foron moi delicadas desde o principio comigo. Despois, cando xa empezamos a ter máis confianza, xa viñeron as bromas, as risas, o pasalo ben con elas, na que te estean lavando ou cortándoche as uñas, pero tens que ter un bo trato con elas. Non funciona. Celebrar o 8M, ojalá algún día non sea necesario facer, pero de momento sí que o fai, porque hai que recordarlle á sociedade que as mulleres estamos aí e somos importantes, que non nos poden deixar de lado, que somos tan importantes como os homes, tanto a nivel que
porque que non poidamos levantar unha pedra non significa que non sepemos onde temos que colocala. Entonces, algún día, cando eu xa me conformaría que cando a miña neta vai á universidade, se chega a ir, ten 7 anos, outros 10, que dentro de 10 anos, bueno, 10 anos sería pouco, que dentro de 20 anos ou ter que recordar o 8M ou ter que facelo e reivindicalo sea un sono, sea que nos acordemos desa fecha, pero que non sea necesario salir á calle a reivindicalo.